Cando Martiño tivo ganas de mexar na noite de Reis, por Chema Eras e con ilustracións de Quico da Silva. Aquel Nadal, Martiño escribiulle aos Reis Magos: Queridos Reis, quero que me traiades un tren cunha locomotora e 3 vagóns. O primeiro vermello, o segundo azul e o último amarelo. Martiño buscou un cordel para tirar pola locomotora e inventou unha cantadela. O tren de Martiño, chu chu chu, vai polo camiño, chucu chucu chu. O tren de Martiño, chu chu chu, vai polo camiño, chucu chucu chu. Cando chegou a noite de Reis, díxolle a súa nai: Hoxe tes que te deitar ben cedo, que esta noite veñen os Reis Magos. Non, eu quero velos, fungou o neno. Pero que di, rapaz? Os reis non entran nas casas dos nenos que non están dormidos, espetoulle o pai. Entón voume deitar cedo, aceptou o cativo. Antes de se deitar, Martiño deixou enriba da mesa 3 puñados de noces e 3 cuncas de leite para os reis. Tamén encheu 3 caldeiros de auga para os camellos. Despois, meteuse na cama e acochouse entre as mantas pensando no tren, na locomotora e nos 3 vagóns. O primeiro, vermello. O segundo, azul. E o último, amarelo. Pensando, quedou dormido. E dormindo soñou: O tren de Martiño, chu chu chu, vai polo camiño, chucu chucu chu. O tren de Martiño, chu chu chu, vai polo camiño, chucu chucu chu. No medio da noite, o neno espertou con ganas de mexar e escoitou unha voz que viña do corredor. Onde lle deixamos o tren? Aquí ou debaixo da cama? Martiño estaba a piques de mexar por el, pero non se atrevía a erguerse porque lembraba o que dixera seu pai. Os reis non entran nas casas dos nenos que non están dormidos. O pobre do rapaz xa non aguantaba máis. Saltou da cama e foi ata o baño nas puntas dos pés. Abriu a porta moi a modo e levantou a tapa do váter sen facer ruído. Pero que si fixo moito ruído. Foi o mexo. Pero máis ruído fixo a voz que estronou detrás del. E ti que fas aquí? É que tiña moitas ganas de mexar, tatesou Martiño sen se atrever a volver a cabeza. Cos olliños cheos de bágoas, Martiño correu para o seu cuarto e meteuse na cama. Pensando, quedou dormido. E dormindo, soñou que os reis lle deixaron unha morea de carbón negro, moi negro. Cas primeiras luces da mañá, Martiño abriu os ollos, saltou da cama e foi mirar se os reis lle trouxeran algo. Estaban as cascas das noces, estaban as cuncas baleiras e tamén estaban os 3 caldeiros en auga. Pero non estaba o tren. O neno mirou, buscou e rebuscou por toda a casa, pero non atopou nin rastro do tren. De súpeto,
Lembrou a voz que oíra no corredor. Onde lle deixamos o tren? Aquí ou debaixo da cama? Martiño correu axiña ao seu cuarto, mirou debaixo da cama e viu algo negro, moi negro. Entón meteu o brazo e sacou unha locomotora con 3 vagóns. O primeiro, vermello. O segundo, azul. E o último... O último era un pénico grande, redondo, amarelo e moi fondo. Martiño colleu o cordel, atou na locomotora e foise pola casa adiante tirando do seu tren cantaruxando. O tren de Martiño, chu chu chu, vai polo camiño, chucu chucu chu. O tren de Martiño, chu chu chu, vai polo camiño, chucu chucu chu.